Comenzamos la Comisión Informativa de Transparencia y Administración Provincial según el orden del día que todos disponen en su poder, ¿no? Y el primer punto del orden del día, acta anterior, correspondiente a la ordinaria del 14 de febrero del 2018. ¿Algo que comentar? ¿Alguna interpretación, alguna sugerencia? Pues la damos por aprobada entonces. El segundo punto del orden del día, ratificación del cambio de la fecha de celebración del pleno ordinario del mes de marzo. En este caso le cedo la palabra al señor secretario para que informe sobre este cambio, que es algo normal, ¿no? Sí, buenas tardes. Efectivamente, el cambio es normal en cuanto a que es por causas análogas a las que se han dado en circunstancias similares. Lo único anormal es que en esta ocasión pues se nos olvidó el mes anterior, se nos pasó haberlo acordado ya en pleno, que hubiera sido, digamos, lo ortodoxo, ¿no? Como saben, la periodicidad de las sesiones la fija el Pleno, está fijada en la sesión extraordinaria de organización de esta corporación desde julio de 2015, el último viernes de cada mes, y si ese viernes fuera inhábil, pues el siguiente día hábil, ¿no? En este caso, el viernes que correspondía ordinariamente a celebrar el Pleno es Viernes Santo, es día inhábil, y correspondería, por tanto, saltaría ya al mes incluso de abril, parece que es al día 2 de abril, lunes, ya nos iríamos fuera del mes de marzo y además dejando un espacio bastante amplio de días inhábiles entre la convocatoria y la celebración del Pleno, ¿no? Entonces, siguiendo el criterio de meses anteriores en los que se modificó por estas circunstancias la fecha, se planteaba celebrar el Pleno el día 23, adelantando las comisiones a esta semana, ¿no? El Pleno entonces tendría la peculiaridad de que, dado que el Pleno tiene que autorizar ese cambio de fecha, pues el primer punto del orden del día del Pleno de marzo no sería el acta anterior, sino primero, ante todo, aprobar el cambio de fecha, dejarlo aprobado, y ya pasaríamos en el punto segundo, si se aprueba el primero, a la aprobación del acta y al resto de asuntos que formen parte del orden del día. Muy bien. De todos modos, perdón, sí, el vicepresidente primero de la Diputación me comentó que había hablado este tema con los portavoces. Me dijo que él ya lo había hablado en su momento con los portavoces de los grupos y por eso yo no los llamé. Vale, perfecto. ¿Algo que comentar o algo que...? Ratificamos entonces este punto por unanimidad. El tercer punto, moción del Bloque Nacionalista Gallego respecto a las condenas a alcaldes del Partido Popular. Le cedo la palabra al proponente de la moción por si quiere explicar algo del contenido en sí. Sí. Gracias, señor presidente. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, esta é unha moción que ven pois a raíz sobre todo da última condena que tuvemos noticia fai uns días do alcalde de Xinzo, que foi condenado por un delito de prevaricación a 8 anos e medio de inhabilitación. De momento ainda non deixou o cargo. Xuntase con outro alcalde que tamén leva condenado tamén uns meses e que tamén se mantén no cargo. Nós entendemos que, bueno, tal como explicaba aí na exposición de motivos, a lei vixente ou a lei aplicable neste caso é clara no sentido de que, aínda que a sentencia non sexa firme, no caso do alcalde de Xinzo, pois debe abandonar o seu cargo, debe abandonar a alcaldía e incluso debe abandonar pois a concellaría que agora tamén ten. Entón, ben explicado aí, un pouco bastante pormenorizadamente os artigos da lei que serían de aplicación, nos entendemos que está claro. Entón, o que pedimos é, para que tamén a situación ou este tipo de casos queden claros para todos de cara ao futuro, pedimos que a Diputación primeiro tome o acordo de solicitar en aplicación da lei a inmediata dimisión dos rexedores de Xinzo e da Merca e que despois que por parte da asesoría xurídica desta casa se emita un informe a respecto da legalidade dos actos que os rexedores puderan ter tomado durante este tempo posterior á condena, porque parecenos tamén unha consecuencia grave e clara da interpretación da lei, porque poderían ser declarados nulos de pleno dereito todos os actos que foran asinados por o alcalde con posterioridade a ter emitidas as sentencias. Isto é o que solicitamos e o que levamos ao pleno deste venres. Moi ben, moitas grazas. Por parte de algún grupo, algunha interpretación máis? Pois procedemos á votación.
simplemente, hola, boa tarde a todos e a todos. Non neste punto, sobre todo basándonos no apartado, no punto 2 do que dice o propoñente da moción, nos vamos reservar o voto. Moi ben, moitas grazas. Pois procedemos entonces á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Procedemos ao cuarto punto de orde do día, moción do Bloque Nacionalista Galego respecto á mellora do Pazo Provincial. Cede a palabra se quere comentar o contido desta moción. Sí, gracias, señor presidente. Ben, isto ven tamén a raíz do que conocemos fai unhas semanas, que é a intención por parte do Grupo de Goberno de alugar o edificio de Correos para ampliar as instalacións desta casa, trasladar a Leonor, etc. Nós o que solicitamos con esta moción é retomar un proxecto que xa existe desde o ano 2012 e que facía un estudio, e era un proxecto para, basicamente consistía en facer un arquivo soterrado debaixo dun dos patios, está explicado, por certo, na exposición de motivos, e facer un aparcadoiro tamén por debaixo do outro, co cual se liberarían eses espacios e aí poderíanse trasladar dependencias que ahora están ocupando de superficie outros espacios desta casa. Entón, basicamente, o que pedimos é que entendemos que sería un aforro para as arcas desta casa, poñer en marcha este proxecto, por o que non ten un coste demasiado alto, tal como estaba orzamentado, entendemos que sería positivo. E o que pedimos é que se estudie a proposta efectuada por o Servicio de Arquitectura en marzo do 2012, aos efectos de viabilizarla e levala a cabo acometendo as reformas propostas. Moi ben, moitas grazas. Alguna intervención por parte de algún grupo? Non, sí, solamente un apunte. Sí. Saben todos vostedes que últimamente está moi de moda o tema do radón, non? O presidente sabe ben. Entonces non sei se, como esta sugerencia foi feita xa fai uns anos, non sei se é unha pregunta que, vamos, unha cuestión que lle fago ao grupo propoñente, non? Se teñen analizada a posibilidade de que no futuro mellor se fagan edicións nestas instalacións como se están facendo en outros locales públicos, non? Solamente ese comentario. Con mellor... Agora non se podería contestar. Non sei. Pero bueno, podemos tomalo como... O tema de moda, non? Alguna intervención máis? Nos reservaremos o voto. Moi ben. Pois procedemos entonces á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Quinto punto de orden do día, moción de urxencia. Non me consta, señor secretario, que haya nunha moción de urxencia. Sexto punto, rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Sí, por favor. Teño un par de cuestións. A primeira está relacionada ca folga do día 8 deste mes. Hai un decreto da presidencia onde se comunica as informacións obtidas. Resulta que o personal desta Diputación que se relaciona, unha lista de 7 personas, non concorreu a prestar os servicios no seu posto de traballo, que determina a procedencia de descontar os saberes correspondentes ao devandito día. A pregunta vai no sentido de se nesta lista non aparecen, lóxicamente, pero se tamén os diputados e diputadas que teñen dedicación exclusiva se lles vai a preguntar se secundaban a folga, e lóxicamente se lles vai a descontar a parte proporcional se non aparecen nesta lista, porque iso se vai a facer por outro trámite. Un pouco como estaba a cuestión esta. Bueno, dase ya información. Gracias, presidente. Teño outro tema. Nós xa o denunciamos en algún pleno a situación da empresa que leva a seguridade desta casa e, por certo, tamén a seguridade da exposición dos ovos, que é a Alcor Seguridade, a respecto de vulneración de delitos dos traballadores, etc. Oxe, hai unha noticia tamén na prensa no que está literalmente 3 responsables da Alcor Seguridade se enfrentan apenas por 5 posibles delitos. Aquí falase de que traballadores denuncian prácticas irregulares con contratos, horas e pagos a empleados que tiñan repartidos por todo o territorio, etc. A pregunta vai no sentido de en primeiro lugar, de denunciar esta situación e tamén trasladarlle, xa que a empresa que leva a seguridade desta casa, se desde o grupo de goberno se ten pensado tomar algunha medida, estudiar algo, facer algún tipo de iniciativa. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias.
algún rogo, algunha pregunta máis? Sí. E con respecto á administración electrónica, xa habíamos, bueno, fixo xa a presentación no edificio aí contigo do Marcos Valcárcel, xa fai un tempo. Entendemos que isto que ten a súa complejidade, incluso salía fai uns días unha noticia nos medios de comunicación, incluso a nivel nacional, onde o Estado parece ser que vai ter unha multa moi considerable da Unión Europea por non estar ao día con respecto á administración electrónica. Falaba, me parece que 183.000 euros diarios. O tema é, a pregunta que nós queremos fazer, si nos poden contestar, bueno, cando sea, porque algo desto, si xa o comentamos en algunha outra comisión, é cantos concellos se adheriron á administración electrónica, se algún concello dos que se adheriron se deron de baixa, e que previsión teñen da implantación do sistema. Moi ben, pois sí, podemos informar. Nos, como institución, pusemos unha ferramenta ao servicio dos concellos. Eso foi un programa de cooperación. Os temas técnicos, basta que estemos nesta mesa, eu creo que hai unha persoa aquí que está coordinando todo ese proceso, que o señor secretario, se lle parece ben, pode contestar el sin ningún problema. É dicir, todo o proceso que se está levando a cabo, e os datos dos concellos que se adheriron son públicos, que eu creo que o grupo xa lles foi trasladado aos concellos que están adheridos, que mellor que neste caso, Paco, si ten a ben informar do proceso en que estamos. Sí, ben. Bueno, en canto aos concellos adheridos, agora mesmo hai plenamente adheridos 13, e hai 4 máis que están adheridos, aínda que se requiriu no seu momento unha documentación complementaria e non a achegaron. Pero digo que creo que seguen interesados porque concretamente dun deses concellos recibiu unha chamada hai uns días. O digo por eso, non? Entón, digamos que estamos entre 13 e 17, no mellor dos casos. Houbo baixas e houbo altas. Entón, o dato final agora mesmo é ese. De memoria non lle podo decir ahora mesmo, pois concellos que, porque no último mes, por exemplo, creo que en febreiro deronse de alta 1 ou 2 e comunicaron a baixa 1 ou 2, algo así, entón, pero bueno, a cifra está por aí, entre 13 e 17, na inmensa maioría concellos pequenos, coa excepción de Celanova, que é o maior dos concellos que están adheridos. En canto a previsión, pois a verdade é que temos incumplido a día data os prazos que tiñamos previstos inicialmente no programa de cooperación, que foron excesivamente optimistas, a pesar de que creíamos que eran realistas. E a data que manexamos agora, que ya podo adiantar, pero con certas reservas, pero que en principio tiñamos pensado deixar convocados os concellos para unha primeira reunión xa de arranque oficial dos traballos, é dicir, xa unha reunión de traballo, non unha reunión de presentación, sería o 5 de abril, é a data coa que estamos traballando agora. A razón principal do retraso, bueno, a marxe de que efectivamente o tema da mención electrónica é máis complicado do que parece, digamos que é algo no que a solución, a tecnoloxía está disponible, pero as solucións técnicas efectivas en detalle non están totalmente refinadas, por decirlo de algún xeito, e iso, cando se pasa a práctica, xera unha multiplicidade de incidencias, de pequenos detalles que hai que axustar e que hai que definir. O problema principal ven pola obriga que impón a Lei 3915 non só de facer unha tramitación electrónica dos expedientes, senón de facer tamén o arquivo electrónico único dos expedientes a partir do 2 de outubro deste ano. Para facer o arquivo electrónico dos expedientes, claro, as ferramentas informáticas, a ferramenta ben deseñada para facer esa función, para realizar esa utilidade, pero a esa ferramenta hai que suministrarlle unha información. Esa información é un cadro de clasificación arquivística. Ese cadro de clasificación arquivística, por exemplo, na Deputación non existía. Non existía e houve que facelo precisamente para a ocasión. Teño máis ou menos no 80 e tantos %, agora mesmo esperábamos rematar esta semana, un cadro tipo de clasificación arquivística para os concellos, actualizado e ademais efectuado dende a óptica dos tramitadores, porque había un cadro de clasificación arquivística dos documentos dos concellos elaborado pola Xunta de Galicia, que eu o manexei precisamente para elaborar este cadro, pero está feito dende a óptica tradicional da arquivística, da óptica da custodia e conservación. Que
Que sucede? Que a aplicación funciona de tal xeito que para facer o arquivo electrónico de expedientes, dende o momento en que se dá de alta electrónicamente un expediente, hai que clasificalo xa para que o ordenador saiba logo onde ten que arquivalo. Isto é un traballo moi arduo, moi... iba a decir que era como facer o listín telefónico, é dicir, un traballo moi aburrido. Na Deputación, pois, ao final, deixamos definidas máis de 500 series documentais, series e subseries documentais, é dicir, de tipos de expedientes, e nos concellos, pois, por aí andará a cifra, non? Pode que en moitos concellos, moitas das series que definimos non se utilicen nunca, ou se utilicen rara vez, non? Pero teñen que estar. E iso foi o que a causa principal do atraso. Xa digo, espero que esta semana veamos rematado ese traballo da elaboración do cadro tipo de clasificación arquivística, que servirá para que os concellos xa definan todo o sistema de arquivado electrónico dos expedientes e podamos xa remitirlo e convocalos para esa primeira reunión de traballo, daremosles tamén outros documentos e a partir de aí programaremos. A partir de aí, eu coido que o proceso de instalación nos concellos seguramente sexa máis sincero que na Deputación, na medida en que, bueno, aquí na Deputación foi bastante complexo porque somos moitas unidades orgánicas, moitas persoas, somente o réxime de permisos de acceso aos expedientes pois é bastante complicado de configurar e de deseñar, pero, bueno, probablemente 3-4 meses se poida estar xa iniciando o traballo. E tamén lle teño que dicir, porque o diputado delegado sabía, eu lle comentara, as nosas previsións iniciais eran empezar de forma integral, empezar en todas as unidades administrativas, empezar, digamos, traballando 100% electrónicamente, e a realidade que non foi posible. A realidade que non foi posible, que vamos, bueno, pois como ahora mismo, que haberá un período, eu vexo que inevitable, de transición entre a plena aplicación da administración electrónica e a supervivencia todavía de expedientes en papel. E teño que dicir tamén que creo que non somos os únicos. Eu, de feito, vendo expedientes de direccións xerais, de servicios centrais de Madrid, de ministerios, que están en papel todo o día de hoxe, se exceptúa a Axencia Estatal de Administración Tributaria e algún outro organismo, que levan xa moitos anos de adianto e moitos centos de miles de euros investidos nestas cuestións. Pero, bueno, estamos niso. Espero, xa digo, o 5 de abril, xoves, poder arrancar cunha primeira reunión de traballo cos concellos adheridos. Vale, moitas gracias. Claro, sí. O tema da pregunta era sobre todo a noticia que salía no medio de comunicación. Eu si doume de conta de que é moi complexo, é algo un tema complexo, aparte necesitase tamén a parte persoal, e a noticia mía que me sorprendía é a multa que lle queren poñer ao Goberno Central por incumplir. Claro que isto pode partir da base de que a ver se esta multa se vai arrastrar a outros organismos despois, porque quero recordar que falaban unha cantidad sustancial de 183.000 euros diarios. Eu non ven esa noticia, pero sorpréndeme moito. Sorpréndeme moito porque incluso, teño que dicir, a pesar dos pesares, a idea que tiña eu era que España era precisamente un dos países que máis adiante estaba nestas cuestións. Eu a noticia vina na tele, no telediario. E por outra banda, a lei da administración electrónica, é dicir, a lei a reforma da lei 3915, da lei 4015 de 1 de outubro, que eu saiba non foi unha reforma instada dende a Unión Europea. É dicir, non é unha lei... A de contratos sí, o regulamento de protección de datos novo, pois xa un regulamento do Consello do Parlamento que é de aplicación directa, xa non hai nin que transpoñer, pero neste caso concreto non era algo que neste caso se lle impuxera ao Estado español como obligatorio, sino que eu creo que foi unha decisión do Parlamento español de... No, perfecto. Xa miraremos eso, porque eu non tiña... Algún robo, alguna pregunta máis? Bueno, pois levanta a sesión e boas tardes a todos entonces. Gracias.